A ciencia para andar por casa é cousa de Viviana García Visos. Moi boas tardes, Viviana. Boas tardes, Manuel e feliz ano. Feliz ano igualmente. Nestes días que atacan a gripe e máis outros virus propios do inverno, unha maneira que temos de decidir cando debemos acudir ao médico ou cando non é comprobar se temos febre ou non. É dicir, máis aló dos 37 graus Celsius. Pero algo que hoxendía sinxelo de saber cun termómetro nas nosas casas non era tan doado hai un tempo. Non é así, Viviana? Pois efectivamente non o era. De feito, ata o século XVI a temperatura corporal só se podía monitorar coa man, poñendo a sobre a fronte, a cara, o pescozo. E claro, dependía moito da sensibilidade, da pericia, da precisión do médico, que era quen decidía se había febre ou non. Ata que chegou o noso amigo Galileo, alá polo 1592, que inventou o que podíamos chamar un primitivo termómetro. Si, era o termoscopio, un antecesor do actual termómetro. O invento, consistía, a ver se a xente pode imaginalo, consistía nunha botella de pescozo fino, dada a volta e mergullada un pouquiño, non, lixeiramente nunha vasilla con auga, e o que facía era que a botella quedaba cheia de aire e a súa boca en contacto co líquido. Entón, cando facía frío, o aire do interior da botella, diminuía o seu volumen, o cal succionaba auga da vasilla e subía polo pescozo da botella estreito en forma como dunha columna de auga, non? Entón, a altura da columna era proporcional á calor externa que facía pois calentar ou enfriar o aire da botella. E asiña, outros científicos melloraron este invento sustituindo o aire por líquidos máis precisos, como o caso do alcohol de toda a vida. Había unha nova maneira de medir a temperatura, ademais da man, e os médicos tamén a usaron para poder medir, como non, a temperatura corporal. Viron que a temperatura corporal mantiñase estable todo o ano, é dicir que alrededor dos 36 grados Celsius, podemos dicir un poquinho máis, non? Maior entre 35,5 ou 36,5, pois o corpo humano está sempre nesa marxe, da igual que se mida en verano cando fai moita calor ou en inverno cando fai moito frío, sempre temos esa temperatura constante. Non foi ata mediados do século XIX cando o médico alemán Karl Gunderlich estableceu o que era febre, porque ata daquela non había un límite a partir do cal se podía dicir isto é febre, isto é normal. Sí, a verdade é que este home fixo un traballo inxente, un traballo moi grande, porque tardou, de feito, 18 anos en tomar datos clínicos de 25.000 pacientes e facer un análisis de millóns de rexistros, que ao final sacou en diferentes publicacións. A máis importante quizáis foi o curso da temperatura nas enfermidades, estamos xa no século XIX, onde explica que a febre é un signo de enfermidade, que non é unha enfermidade en si mesmo, que ata entón pois non se tiña moi claro. E ademais fai multitude de curvas térmicas típicas de moitas enfermidades como sarampión, a neumonía, varicela, e así veía como se producía esa variación de febre nas persoas. Esa é a típica liña que vemos o mellor nas pelis, o carón, o pé das camas, onde hai unha gráfica onde se ve como varía a temperatura do doente, vai subindo a febre e logo vai baixando, non? Sí, exactamente, é iso mesmo. E por que o límite está nos 37 grados Celsius? Porque a partir de 37 consideramos febre. Bueno, a verdade é que os médicos consideran febre ao redor dos 38. Cando xa é febre, ata os 37,7 máis ou menos, ao redor, non? Adoitan falar de febrícula, que sería como o primeiro indicio de que algo non vai ben, pero todavía o corpo aínda, digamos, non está a loitar contra unha enfermidade, porque a febre ao final é a loita do corpo contra unha enfermidade. Xa chegamos a temperaturas maiores, superiores aos 40,5 graus Celsius, entón considerase hipertermia grave e pode ter consecuencias irreversibles, mesmo pode fallar o corazón ou algo máis grave. Neste caso sí que poderíamos decir que a febre convértese nunha enfermidade ou por lo menos nunha causa de que se pode facer dano, non só nun síntoma. E cal é o mellor xeito de baixar a febre?
Pois meterse na auga fría. Así, parecido a como facemos cando queremos arrefriar as cervexas, que as metemos en auga con xeo. Bueno, o medero do xeo xa é demasiado, non? Pero sí, meterse na auga fría. Non é o método máis agradable, pero sí o máis efectivo. O que non se debe facer nunca, que hai algunha xente que o tenga, non sei por que o ten metido na cabeza, é abrigarse. Eso de sudar a enfermidade, esos nunca, porque se te abrigas vai subir aínda máis e, bueno... O que sí podemos comentar os que xa temos un pouquiño de idade que daquela os termómetros eran os famosos termómetros de mercurio, que agora están prohibidos totalmente. Sí, o mercurio é un bo medidor de temperatura porque se expande rapidamente en función da calor que recibe, por eso era tan usado, non? Era o máis, cando nos éramos pequenos era o que máis se vía, pero dende o 2014 está prohibido en toda a Unión Europea porque agora sabemos que ten riscos para a saúde, para o medio ambiente e comprobouse que a inhalación de vapor de mercurio pues pode producir danos en diferentes lugares, non? Danos cerebrais, neurolóxicos, sobre todo tamén entre a xente máis nova, que normalmente a maioría que ten máis veces febre, non? E máis veces tiña que usar o termómetro. Pero bueno, temos afortunadamente os termómetros digitais. Sí, ademais he encontrado que pensa algunha xente son igual de fiables que os de mercurio ou, bueno, de outros líquidos e ademais moito máis rápidos. O que sí pode ser que ás veces a usalos poida resultar máis complicado e por eso a xente pensa que funcionan peor ou que non é o mesmo. Sobre todo para a xente xa de unha idade, non? Como nos, bueno, que pero son sinceros, darlle un botón, esperar que faga pipi e xa está, non ten ningún segredo. Sí. Sí, eso, un pouquiño de práctica e miden exactamente igual que os de mercurio. Pois mira que podemos aprender cousas novas grazas a falar desto da febre dos termómetros. Grazas, Viviana, unha vez máis por ensinarnos algo sobre a nosa temperatura corporal. Gracias a ti, Manuel.